Esta imaxe serve para representar o día de San Valentín. Esta tamén é así, ata 41 fotografías. Coincidindo co 14 de febreiro, o IES Castro Alobre de Vila García puxo en marcha un concurso de fotografías coas que visibilizar a diversidade afectiva, máis alá dos estándares clásicos da heterosexualidade, porque a realidade demostra que hai tantas formas de amar como persoas. Detrás deste certame atopase Paloma, responsable do Grupo de Diversidades Afectivo-Sexuais deste centro. A idea de facer este concurso de fotografías, por un lado, efectivamente, saírnos do que significa heteronormatividade que o que máis se promociona quizáis en datas como estas, e por outro lado tamén saírnos un pouco da idea do amor romántico, do amor romántico que elevado a un extremo pode resultar perxudicial. O concurso forma parte da campaña de San Valentín de Zona Aberta. O colectivo de comerciantes quixo darlle este ano un renovado significado a esta celebración proclamando o seu amor pola diversidade. Falanonos do grupo que teñen no instituto, e nos parece unha idea fenomenal, sobre todo implicar a xente xoven neste tipo de campañas, ¿no? Ademais que, bueno, que o que queremos é achegar o comercio pequeno tamén a xente xoven, que o que, bueno, un dos nosos retos, ¿no? nestes tempos. O certame fotográfico son a mostra máis da intensa actividade que ven desenvolvendo IES Castro Alobre nesta materia. O seu grupo de diversidades afectivo-sexuais celebra xa 3 anos de vida, convertido nun gran soporte para a visibilización e normalización da diversidade. A idea primixenia era para que o grupo de calquera orientación sexual puidese pues, contar as súas experiencias ou sentirse identificado ou pedir apoio ou que fose. Pero despois vimos que había tantísima diversidade sexual e afectiva no grupo que xurdiron novas ideas de actividades de visibilización, normalización. As 3 mellores imaxes deste concurso foron premiadas con vales de compra cortesía de Zona Aberta. A mostra estará exposta neste centro durante 15 días. Despois percorrerá distintos comercios da cidade e fará parada tamén no Centro de Educación Especial de Sallar.